A portavoz dos socialistas chantadinos no pleno que enestraba compañeiro de mesa na última sesión municipal tamén relatou o motivo polo cal se abstiveron de aprobar as numerosas facturas que se levaron o pleno cun argumento no que coinciden co grupo dos non adscritos. Se nos preguntan que hai que pagar ese, se queremos pagar esas facturas, pois pues evidentemente a resposta é que sí. Pero claro, que non nos parece normal que tal cantidade de facturas como as que se presentaron neste pleno, que son moitísimas, non se traballaran antes e non se trouxeran aos presupostos que se aprobaron recientemente, non? no mes de febreiro. Entón, o noso voto de abstención era un pouco para sancionar a maneira de traballar do alcalde, en ningún caso para non pagar esas facturas. Por eso nos estivemos. Onde tamén se estiveron de votar foi na aprobación do novo regulamento do servizo de axuda no fogar e as tasas que o rexen. O goberno local levou isto a pleno pola necesidade de actualizar esta normativa as directrices da xunta e o incremento dos prezos por este servizo regulados pola Administración Autonómica. Estivémonos porque entendemos que neste en punto sí que o Concello non é culpable O que está facendo pois, é adecuar as ordenanzas a unha lei que lle ven imposta Pero claro, se votamos a favor, realmente estamos dicindo que estamos de acordo E non estamos de acordo coa suba que se produce Por iso nos astivemos tamén aínda que neste caso entendemos que non é unha responsabilidade do alcalde Tamén o Grupo Socialista, representado por Raquel López e José Antonio Neira, amosou durante a sesión un apoio á iniciativa exposta polo Edil Nacionalista e Ildefonso Piñeiro para votar por separado a declaración de servizos prioritarios e a facultación da Alcaldía para a contratación do personal vinculado aos banditos servizos. Porque son dúas cousas distintas dende o noso punto de vista. Unha cousa é declarar uns servicios prioritarios, cousa coa que estamos a favor, declarar os prioritarios para poder contratar a xente cando sexa necesario, e outra cousa é facultar ao alcalde para que leve a cabo este proceso, para que elabore as memorias, porque eh, non confiamos no equipo de goberno neste sentido e non é necesario ahora volver a, a mencionar os antecedentes que levamos xa moito tempo dicindo aquí. Polo tanto, o máis axeitado era ou ben votalo separado ou senón, no noso caso, votamos en contra. De calquera xeito, pois o alcalde xa conta cos cos tres votos do Partido Popular, que que o facultou para facelo, pero nós non estamos de acordo, non nos fiamos da maneira que este alcalde ten para facer as contratacións. A escaseza de recursos que afecta a moitas familias tamén no municipio foi outra das cuestións que trasladou a concelleira socialista a toda a corporación. Raquel López solicitou que os servizos sociais revisen as necesidades destes fogares chantadinos que precisan de axudas para alimentarse diariamente. Encontrada no período de vacacións, hai moitos rapaces que se quedan sin o comedor escolar e isto supón a veces un problema para moitas familias eh, que vían como esa comida que os rapaces recibían na escola pois lles daba un alivio, non? Eh, pois o noso rogo iba encaminhado a que os servicios sociais do, do Concello que fagan un estudio, unha vez máis, desas familias que poden estar en situacións de necesidade, sobre todo para poder alimentar aos seus fillos. creemos eh, que é o deber do Concello preocuparse por esos casos e facer en todo, en todo, en todo caso pois un estudio pormenorizado. Dende o goberno local deron unha resposta positiva para revisar as necesidades reais do listado de familias demandantes e dos que están en espera. Actualmente o concello xa destina fondos para distribuir alimentos a algunhas familias con escasos recursos. López Agarda que a boa disposición amosada se traslade pronto en feitos que palíen a difícil situación en fogares con nenos.